A economía do Entroido non solamente fai referencia ás cantidades que este xenera na hostalería. Hai un apartado que presta especial atención á inversión que hai que facer para vestir algún dos traxes máis representativos desta celebración. Vestir o peliqueiro, a pantalla, o cigarrón, o felo, o boteiro ten un custo asociado a un traballo especialmente delicado e, por suposto, artesanal, que en algúns casos pode chegar ata os 3.500 euros. Desde a máscara en sí, que é o elemento diferenciador e o máis caro polo complexo da súa elaboración, as diferentes pezas de roupa, que non son poucas. Hai quen ten a sorte de ter a modista na casa. De feito, antes era así. As nais e as aboas e mesmo as irmáns eran as encargadas de coser as camisas, as chaquetas, os polís, moitas a man, porque non en todas as casas había unha máquina de coser. Esas pezas hoxe gárdanse como auténticos tesouros, de aí o orgullo co que se locen tamén. Pero como todo, o de coser na casa tamén se foi perdendo e agora a maioría opta por acudir a unha modista profesional, como a Mercedes, a Moura, que divide o seu traballo entre os traxes tradicionais e os dos felos. Un traballo que asume desde o respecto. Cada unha das pezas que saen do taller foi cosida seguindo as indicacións de quen a vai vestir. Os complementos pódense ir incorporando ou variando, como os broches, as medias, as cintas ou as faixas. Moitas das pezas dos traxes hérdanse, pero despois de cada entroido precisan ser repasadas con mimo. Son moi delicadas e o entroido é tempo de excesos. Despois toca gardalas co maior dos coidados, como as pezas de arte que son.